Desde avoltados nove luces sobre o mar, enchen agora o mundo e a noite vosa sobre o mar. Desde avoltados nove luces sobre o mar, para vos o brillo e as cores, nove lumes sobre o mar, iluminan por fin a vida, nove luces, saúde a bolos nove, regresando sobre a luz, sobre a espiral, sobre o mar. Dentro do ano 2006, que foi cando se colocou ali o monumento por suscripción popular e por axuda e con axuda daquela do bipartito da Xunta de Galicia, non tiña moito aquel que non paráramos aquí estes 5-10 minutos explicando o que aquí pasou. Eu sei que hai moita xente que sabe perfectamente, mellor que a min, o que pasou no ano 36. Eu vou explicarlo como se non souperan. Hai xente que ten 80 anos e leva 85 ainda a misa e repiten as mesmas escrituras, a mesma e máis vai. Isto é unha liturgia máis o que imos facer hoxe aquí. O primeiro, seguramente desde o IEN, estaré de acordo comigo, escribiremos unha carta ou teremos unha reunión coa xente. Aquí hai unha comisión do cemiterio, ou non sei como se chama, que funciona así, e decide que arreglen a cancela dai, a non ser que sea solo a comisión do cemiterio católico parroquial e do civil non, porque que a poñen en condicións, que a cambien, e se non queren cambiar, falamos co ferreiro ou cun ferreiro e cambiámola, pasámola non se fora, porque iso non debe estar nesas condicións. Ben, cando entraron as tropas franquistas, no Valmiñor foi no día 24, foi o día da festa de Santa Cristina, que non se puderon celebrar, evidentemente, a pesar de que o Faro de Vigo, el pueblo gallego, do día anterior anunciaba orquestras e bandas de música, viña banda de música del antaño, que era moi boa naquel tempo. Todo iso morreu porque o 24 de xullo de 1936 entraron 3 camións cargados de militares, tuveron unha pequena oposición subindo Mallón cara ao alto de San Pedro, largaronlle ali ou dos cócteles molotov, algo de dinamita, non lle fixeron nada, inda que os que lanzaron iso foron encausados e algún morto. Era onde estaba a Sociedade Agraria de San Pedro, ou unha sociedade, un centro cultural, e ao chegar á altura máis ou menos da fábrica de Puga, da gasolinera de Baiona, estaba a Resistencia, que estaba montada en Baiona, onde estaría o alcalde Agustín Villafines, o irmán, xente das xuventudes socialistas, anarquistas, esperando con pistolas e escopetas vellas, que algunhas tiñan hasta buraco, pero que pouco dispararían. O miraren como viñan aqueles 3 camións, con xente uniformada, con aqueles cascos. Anda unha foto por aí cos camións. O problema é que a propietaria da foto non quer dala, porque é xente de las señoritas de Cristo Rei, non queren dala, pero sí que a foto existe cando os camións van de volta xa. Entón, diante daquela, non sei, 3 camións, poñerlle 8 de homens por camión, 30 militares con bayoneta e con fusil, a xente escapou. A xente que botou a correr e apareceu alá en Baredo correndo, o Vivillo, por exemplo, do medo. Esa xente, nese día e nos días seguintes, alá para unhas 40 personas foron encartadas en causas militares e prendéronas. Menos 2 persoas, hai algún máis, Florentino Dentes daqui tamén desapareceu, pero 2 persoas que eran 2 das persoas, eu xuro busco a pajei antes, 2 das persoas máis activas sindicalmente no Valmiñor, que eran originarios daqui de Sabarís, que eran os conocidos como sineses. Eran Luis López Luis era o apelido da nai, Inés, que se chamaban os ineses, e José López Luis, un segurísimo que era anarquista e outro tamén o da UGT. O José López Luis estivera na Argentina,
fora un membro activísimo do sindicato da CNT anarquista dali, organizador do sindicato de coches de punto, de taxis, cando veu para aquí escribía no periódico que tiña os anarquistas con base na Coruña, Solidaridade Obreira, asinada co sobrenome de Saluto. Ten un artigo que ha de publicar Carlos Meixo dentro de pouco, espectacular, sobre como organizar un sindicato, unha agrupación de leiteiras de Belesar para que aforraran tempo e conseguiran alimento máis barato. Bueno, no fondo era un pensador, un adiantado ao seu tempo. Temos, poñer isto en silencio que... Por favor. Eso é Santón, que se jantar, entón... Era un pensador. Pensar que por testemunhas do Tourón Vello, do pai de Manolo e de máis xente, eles tiñan, e sabio a xente que ten 80 e tantos anos para arriba, unha granxa de produción autárquica, unha antiga devesa do Rei, que está en un encravamento que está nos montes de Sabarís, de 18.000 metros, ten 3 propietarios distintos, chamase a Bousa da Serra, chamase a Fonte Armada, chamase a devesa do Rei, chamas a tomada dos sineses, e eles tiñan nun sebe feitos con plantas, chamábanlle Granja Cultivo el Esperanto. Era xente que no ano 35, no ano 36, cando a República estaba emerxendo, cando as cotas de analfabetismo estaban baixando, cando se estaban introducindo como mellor cultural, económica e sobre todo de pensamento. Era unha granxa Cultivo el Esperanto que tiña unha incubadora, que tiña galiñas poñedoras, que os nenos e nenas de Baíña, de Sabarís, de Belesar, era moi fácil que sábados a tarde e domingos foran ali. El daba clases de Esperanto gratuitas, foron recibidas polo teu pai, como está, bueno, no documental que se presentou onte en Irán, a ISAE, no sindicato de oficios varios, estaba aí na Porta do Sol, que era unha casa propiedade da nai. Que pasou? Que estes dous fuxidos, que sabemos por testemunhas de xente de Fontes que escaparon cara a Groba, en algún momento viñeronse, non sabemos cando, entre o 24 de xullo do 36 e o 13 de outubro do 36, eses 2 meses e pico, parte deles estiveron metidos onde está a panadería A Pintora, onde estaba antes Guntín e Vidal, aí en frente do edificio de Venezuela, aí no centro de Sabarís. Que pasou? Houve unha delación, houve algún tipo de chivatazo, ben, porque a criada, que era Dolores Amuelle, tiña 4 fillas de solteira, non sabía escribir, era originaria de Tebra, era analfabeta, era normal, había un analfabetismo, sobre todo feminino, dun 40 e tantos % naquela época, ou porque levaba demasiados víveres para comer o vello, donde aquela servía, o Cejo Ventura Esteves ou Ventura Pérez, ou porque levaba o periódico todos os días, e ela non sabía escribir, e o vello non podía ler, un vello cunha boísima biblioteca que tiña na súa casa, o chivatazo, sábese máis ou menos quen deu o chivatazo, as forzas vivas da dereita de Sabarís, e a mañán, a 10:30 da mañán, do día 13 de outubro do 36, aí apareceron gardas de asalto, un equivalente a policía, carabineiros, garda civil e falanxistas de Baiona e de Nigrán. A de Nigrán tiña base na Ramallosa e collía parroquias de Gondomar e de Nigrán, e de Baiona estaba enfrente do muelle onde está a cafetería hoxe, que é Vitoria Erizana, a cafetería que ali estaba a Garda Civil, estaba por ali cerca o cuartel de Falanxe. Viñeron, diante de todo foi o máis jaliño de todos, que era o Refojos, un camisa nova de Falanxe, unha persoa de Baiona casada en Mogás, que non toparedes en todo o Concello de Oia, unha persoa dos 3.000 habitantes que vos fale ben dela por moitas cousas, foi de diante, eles tiñan pistola e un rifle, defendéronse, este home foi ferido co hospital de Vigo, morreu dali a 2 días, morreu seguramente do 14 para o 15, que fixeron? Reunirse no estanco de Sabarís e decir que esa morte había que vengala como fora. Os chineses fuxiron pola ventada atrás, a José mataron máis ou menos por onde está a rotonda da entrada do camping, estaba metido nunha viña, e subindo polo muro do cemiterio, seguramente por esta parte de aquí, mataron a irmán. A Luis, que era máis gordecho, outro era máis alto. Dicen os mozos que ian ali os sábados e os domingos que Pepe era anarquista, era vegetariano, andaba cun taparrabos, andaba cun pantalón curto, andaba cunha melena larga,
iso. E de feito, cando entraron as tropas o 24 de xullo aquí, hai un expediente de incautacións dos bens do sindicato de oficios varios, é un folio que non ten perda, está nunha das causas militares, e o que se dice ese folio que no sindicato había cartas relacionándose co grupo Ferré e Guardia, que era un dos ideólogos do anarquismo en Cataluña e no Estado español. Estaban as fichas dos afiliados, había revistas pornográficas, así pon don Ramón Blanco Linares, que era o comandante militar de Bayona que entrou cas tropas, eran revistas naturistas con mulleres e homes en couro bañándose por aí, a revista Pentalfa de Ourense ou outras. Iso foi a incautación que fixeron. O que fixeron coa Biblioteca do Vello foi queimala. Iso é moi normal nos falanxistas e forzas da dereita. Iso conta tamén Bernardo no seu libro, do que falaremos despois na propia volta dos 9, é queimar coas bibliotecas, porque iso é como a Santa Inquisición no século XVI, é que queimar o que trae novas ideas. A libertad de opinión non había un pensamento único que había que meter a ferro nas cabezas. E despois de mataren a estes dous homes, a Luís e a Pepe, a venganza foi irse ao cárcere de Vigo, onde hoxe hai un museo, onde hoxe hai cultura, o Marco, e ali non lle deron xente de Bayona, sería a xente que tiña xa unha causa militar, unha causa aberta, entón dixeron que non lle podían dar e sacar de maneira paralegal para pasear a veciños de Bayona e de Nigrán, do Valmillor, en definitiva, para vengalos. Foron o frontón era un gimnasio, non había locais que chegaran, estaba o frontón, estaban os cárceres de todos os concellos cheos, estaba o cárcere o que é o Marco, estaba a illa de San Simón chea, o mellor con 1.500 ou 2.000 presos, máis tarde estivo o Mosteiro de Oia con 2.500 ou 3.000. Non chegaba a illa de San Simón, tiveron que traer un barco que cando se botou nos anos 20 era modernísimo, o Upo Mendi, significa en euskera o monte Upo, que estaba cheo de ratas, de vellos, de cucarachas e de miseria, iban ali para morrer, fondearon diante de San Simón, e ali teñan tamén centos de presos do Frente de Asturias, leoneses e galegos. Entón, o frontón era un xinasio que había na Rúa María Verdiales, máis ou menos a altura de onde estiveron os multicines centro, e ali o que fixeron, a guarda dese gimnasio estaba levada por falanxistas, incluso algún daqui do Valmiñor, da zona de San Pedro, mozo de 18 ou 20 anos, e fervía o sangue, pois ian para ali a facer guardias. E aí deronlle 9 mariñeiros, e non sei se tirados o azar ou non, 4 de Panxón e 4 de Bayona, e un de Bayona casado en Panxón, o Manuel Barbosa. E truxéronos, dice que se a 1 da mañán, que se as 4, que se as 5, pensar que os mataban de madrugada, pero xa casi no abrente do sol. Foron levados dende Vigo, farían parada no cuartel en Bayona, non farían, e levárono nunha camioneta verde, que era o coche do sal, dunha persona de Bayona que vendía sal, leváronos a matar ali. Despois hai moitas testemunhas de xente de Sabarís, mirades o documental de Antón Caeiro, o Moreno ian de madrugada, pois 4 ou 5 da mañán, cos carros de bois, o paso do carro de bois, buscar pedra a Varedo. Entón estaban os mortos ali, coutáronlle a entrada das leiteiras que viña de Varedo, de barcos de mariñeiros de Varedo, por exemplo, o home da Demo, o Demo, pasaban, mandaron ir polo monte para que non viñaran aquilo. Eu non sei se vive esta muller que vivía na Rúa dos Cadros, que tiña 100 anos, vive esa muller? Carmen vive, non? Pasaba co tío a vender peixe cunha carriño dunha burra, mandaronlle axudar a cargar estes porcos no camión. Se iso foi algo evidente, foron perpetrados asesinato por falanxistas de Bayona e pola Garda Civil de Bayona, que non hai que deixar de nomear o Cabo Pena. Hai fotos publicadas del, que era un asesino total. Ademais, é un home que non era daqui, está en todas as causas militares, das que publica Bernardo, da zona de Prieje, de Camos, conocía o Valmiñor, pero casa por casa, iba a preguntar a este a queimar a xente para que cantara onde estaban os fuxidos e onde estaba xente que non se presentara. E ali foron asesinados esos 9 mariñeiros, dos que no segundo capítulo facemos unha pequena presentación ali, e pasará a falar despois para variar un pouco os atos con respecto a outros anos. Este ano non pode estar Carlos Méxome, que está de viaxe, que foi quen guiou os atos desde o 2006 ata este ano. Entón, na volta dos 9, Bernardo Vázquez Acuña, neto dun represaliado de Coruxo, inda que agora vive o casado en
do Xesteira, casado en San Miguel, vai nos a falar brevemente de dous dos primeiros mortos que hai no Valmiñor e falar do libro que é Memorias dunha parroquia republicana que enfoca moi ben o que era o mundo da República entre o 31 e o 36 e o que foi despois a represión no 36, no 37, no 38, no 39, no 75 e tiveron que matar a 5 máis para despedirse e os restos que quedan hoxe que son ás veces evidentes. Se hai alguén que teña que ofrecer algunhas flores, aí tedes quedoume algo atrás do que tiña que decir, algunha obviedade, está bien. Tedes aí un sitio para visitalo e marchamos de bajar. Hai trial en Baiona e hai non sei que deportes náuticos aquí, hai que aparcar pasado o monumento, hai un aparcamento na bombardera. Bueno, non vos dixen, a ver se coita aí fora, non vos dixen que claro, que mataron os dous irmáns que fuxían e a criada que estaba na casa a sangue frío, un pouco máis tarde colleron e mataron, o sea, a criada non escapou para ningún lado, colleron, matarona e depois enterraron a Luís, o máis gordo de baixo, a criada, a Dolores, o Perfecto que se chamaba, emparedada no medio e o máis lixeiro, o Pepe, pola parte de riba. Vou vos ler o que pon a tumba do lado de Ventura López para que aprendamos algo. Escoitas aí fora? Sí, No se puede entrar para dentro. Nada en este mundo dura. Acaban bienes y males y una triste sepultura al morir nos hace a todos igual. Sobre o mar, raboso brillo as cores, novelumes sobre o mar, iluminan por fin a vida, noveluces, saúde a bolos nove, regresando sobre a luz, sobre a espiral, sobre o mar. Neste avoltados nove luces sobre o mar, enchen agora o mundo e a noite vosa sobre o mar, iluminan por fin a vida, nove luces, saúde a bolos nove, regresando sobre a luz, sobre a espiral.
o 15 de outubro foi do 15 de outubro para o 16, xa era 16. Serían as 5, 6 da mañán, hora que fose. Non vou repetir o que dixemos ali, pero bueno, a raíz de que os falanxistas foron matar a dous sindicalistas, dos irmáns dai de Sabarís, un anarquista e outro non sabemos se anarquista ou da UGT, eles en defensa propia feriron a un falanxista que morreu o día seguinte no hospital municipal en Vigo. En represalia foron ao cárcere do Frontón en María Verdiales en Vigo, onde tamén había presos de San Miguel, de toda a contorna. Colleron o azar, pediron, porque aquí non estaba rexentado por falanxistas, pediron a 9 veciños do Valmiñor e truxeron sin malí, que non sabemos se comparada en Bayona ou sin parada en Bayona, un coche de Bayona, un coche do Sal, unha furgoneta verde que había, que se dedicaba ao sal, truxo para aquí e aquí mataron. Eu non sei se casualidade ou non, pero os nomes dos lugares, neste caso, son nomes con muitísima forza, porque pensar que onde está a Virxe da Rocha, iso chamase Sansón, tanto monte, chamase Monte de Sansón, ou de San Roque, porque houve aí antes da construcción, a partir do ano 1910, do monumento da Virxe da Rocha, ou a nova carrera de San Roque, pero os mariñeiros no mar, tamén, ainda que popularmente se chama Rompeola, porque está desde os anos 50 e tantos xente, está o hotel Rompeolas aí, no mar chamase Sansón. A seguinte volta que hai, non esta que está cortada, que volta a salir a seguinte, chamase Balea. Mirade a forza tamén do animal. Sansón, Balea, alá enfrente, mirade esa restinga de pedras que despide Cabo Silleiro, e no medio do mar hai unha pedra que está rompendo ali, rompe sempre, hasta con o mar máis calmo que hai, está rompendo sempre, e aquí lo chamase o Lobo, un nome de topónimo tamén, con forza. Onde estamos nós, que é, mirade esta pedra negra que hai aí, os días de Manucía, cando era un pouco máis día do que está ahora, iso chamase a Bombardeira, o sea, Sansón, Balea, o Lobo, a Bombardeira, e onde estamos nós todavía se coñece como a Enseada da Bombardeira, e dende o día 16 de outubro de 1936 o pai deste home estaba no mar aquel día e sentiron os tiros escandalizados ás 4, 5, 6 da mañán, volveron rápido para a terra a ver que pasaba. Xente da Persivilleira, que está viva luz, con 91 anos, sentiron os tiros cando viñan coas vacas ao monte, e o que pasou aquí foi que a Garda Civil de Bayona e falanxistas de Bayona asesinaron a 4 mariñeiros de Panxón, a Castro de Bayona, e a onde casado en Panxón con a San Juan. Había unha San Juan que era muller, que morreu no 2006, estaba viva ainda, e asesinaronse aquí. Pensade que aquí non houve guerra, aquí o que pasou, a guerra foi no resto do Estado español, houve un encontro total de mentalidades, e a guerra que houve no Estado español non foi unha guerra territorial, unha guerra que quería dos partidarios de romper co pasado, de acabar co analfabetismo, de acabar co pensamento único da dereita española, de acabar co atraso que había, cos xornaleiros, co caciquismo, e había os que querían manter o poder aínda, os propietarios, certa casta de empresarios, sempre, ou case sempre, hai algún caso que non, o propietario de Ons, que era conserveiro, de certa maneira non, pero a maioría de armadores e conserveiros e da Igrexa Católica, a grande maioría, estaba da parte dos sublevados, dos que rompían coa legislación xente dende abril do ano 31. Iso foi o que pasou. Que delito tiñan estes nove homes? Un tiña na jamela, o Lijó, ando por aquí unha neta, na jamela puña o HP. En Panxón, en Bayona, había 2 sindicatos anarquistas moi fortes, con centros de afiliados, con ideas novas de acabar con aquel pasado. Era o único delito que tiña. En Panxón, Generoso, e a jamela chamábase, se non me engaño de Generoso, chamábase Libertad. Fixeronlle a filla borrala con alquitrán, con piche, ou con brea de calafatear a jamela, e poñerlle o seu nome. Esa muller está, non sei se morreu xa, estaba en América, tuvo que escapar de aquí. Non había outro delito, non había delitos de sangue, había delitos nada máis que de pensar distinto,
Entón, falanxistas e Guardia Civil, o Rabioso en Bolsa, por exemplo, estaba destinado por aquí, mandaron o volver, porque o Rabioso, nos tempos da República, estivera en Vigo e sabía quen estivera no 1º de maio, quen estivera no Estatuto de Autonomía pronunciándose, para acabar. Son ordes do primeiro día, radiadas e ditas e publicadas polo general Mola, que todos aqueles disidentes, sindicalistas, socialistas, nacionalistas, había que acabar con eles, fora como fora. E depois a represión que houve sobre o mundo da muller, que iso foi terrible. Se o home fuxía, que quedaba na casa, ou confesaba, ou era rapada, era violada, era todo o que vos firme. Vou ler en alto o nome das vítimas con unha liturgia de rememorar o que pasou daquela. Modesto Fernández Rodríguez, o rei chiquito, Panxón. Elías Alejandro Honda Alonso, o Honda, era de Sabarís, era xornaleiro. Manuel Francisco Lijó Pérez, era un home de Corrubedo casado en Bayona. Cando casou, fórose para Corrubedo, pero a muller dixolle que era máis bonito Bayona, había que volver para Bayona e volveron. Vivían no Burgo. Este tiña unha jamera no Burgo que puña HP, unidos hermanos proletarios, é un delito grandísimo pensar distinto. Manuel Barbosa Durán, o ferreiro do Burgo, era do Burgo, pero estaba casado con Julia San Juan en Panxón. José Rodríguez González, o Pelonio, este era de Bayona, é o pai do Melitón, é o avó do Melitón de Bayona. Ainda lle viven, polo menos, vive un fillo. Felicísimo Antonio Pérez Pérez, de Bayona tamén. Generoso Valverde Iglesias, de Panxón. Manuela Valle Domínguez, de Panxón. E outro de Bayona, Fidel Leyenda, polo apelido, non podía ser de outro sitio, Fidel Leyenda Rodríguez. Para a xente que non nos saiba, de que a estrada estaba máis para aquí, máis para o lado, e aquí había o lateral, a beira da estrada era de terra, e aquí non se sabe como, porque con esto escoitar a familiares, a veciños, que pensan que é un acto casi dos espíritus ou de bruxería. Viña a Guardia Civil, borraba, e a mañán seguinte, ali a poucas horas, estaba outra vez escrito. É verdad que a muller dun deles, Sofía das Cruces do Burgo, chamaban Sofía das Cruces porque era unha das que viña a escribir. Estaba gravado na terra un pau con graviso raya e 9 rayas, rememorando, a pesar da dictadura dura dos anos 40, 50, 60, isto foise gravando sempre. Hoxe temos gravado de maneira oficial a partir, non vou dicir monumento, que ao autor non lle gusta, dunha intervención no espazo, na natureza, que é plátano de sombra cortado, como foron cortados a vida e o futuro dos 9 dos seus fillos, algún con 5 ou 6 fillos, e por suposto das súas mulleres, por pensar distinto. E daqui para baixo o que había, quedan restos deles. Intentamos outras veces distintas, había 45 loureiros, un múltiplo de 9, 5 por 9, 45, a árbore da victoria, o árbore dos heróis, non dá entendido, xa probamos, estes son do país, probamos con valencianos, con italianos, este do país hai 3 ou 4 aí, nada máis. Non temos este ano ninguén que toque a gaita, non fomos capaces de intentalo con 7 persoas distintas, o que non estaba gravando, estaba traballando, que non estaba na batalla de Rande hoxe, non podemos conseguir. Entón, para non cortar aquí o ato, variar un pouco con respecto ao outro ano, presentouse hai 2 ou 3 semanas, este mozo de aquí, que se está raspando 1,90 m e tantos, Bernardo Vázquez da Acuña, que é neto de un represaliado de Coruxo, o que fixo, e non vai a falar aquí porque sí, fixo memoria republicana, memoria dunha parroquia republicana de San Miguel de Olla, que nos queda moi perto, que San Miguel de Olla, por estar tocando con Sayans, os montes de San Miguel, tocan con Chandebrito, con Priegue, con Camos, se hai vidas paralelas, se hai mundos paralelos, que sale moito val millor aquí,
está por isto e por outra cousa, porque nas beiras das estradas do Valmiñor, entre o ano 36 e 37, apareceron 47 mortos. E hai unha ruta da morte que viña pola praia do Bao ata Guardia, outra pola estrada que ven polas Roteas e ven a Ponte de Ramallosa, e había outra ruta da morte que viña pola pasaxe a Gondomar e outra que vai de Gondomar a Tomiño, e tamén de Gondomar a Tomiño. Hai mortos, non era casual, os mortos non apareceran no medio do monte onde ninguén os podía mirar, eran asesinados e deixaban, non foi o caso deste que os levaron a enterrar a Bayona, levaron ao hospital de Bayona a facer un paripé de autopsia, todos na súa partida de función con hemorraxia cranioencefálica, hemorraxia torácica, o sea, un tiro no peito e outro tiro na cabeza. Son rutas de morte. Na praia do Bao, parece que fala este outro libro de 13 asesinados, e iso de noite retumbaba en todo o Coruxo. Cando mataron outra das estradas da morte que vía por abaixo, pola vía do tranvía, hai 5 ou 4 homes e unha muller asesinados en Lourido. Eses tiros sentíronse perfectamente en Sabarís, en Oburgo, en Oviso. Me estremecía de noite escoitar aquí, non? E non é casualidade. Xente, hai 5, 3 de Gondomar e 2 de Nigrán asesinados en San Xián, a entrada da Guarda, de noite, con coches vellos, con pouco carburante, era sementar esta ruta de morte que vos estou comentando. O primeiro morto non aparece aquí, senón os dous primeiros mortos do Valmiñor, que son da noite do 31 de agosto para 1 de setembro. Aí disentimos do sitio, o sea, a memoria oral de San Miguel diñe nos rompeolas de Bayona, debaixo da Virxe da Rocha. Aí apareceu un home de lavadores da Bagunda, e despois hai dous mortos, Eloi Pereira Fernández, que a partida de defunción, pero non a memoria oral, que son fontes documentais e fontes que hai que cruzar sempre, apareceron en Silleiro na Chanda Carral, Eloi Pereira Fernández e Albino Pedreira Puentes. A familia, os veciños din que ali, e sin embargo a partida de defunción di que é en Silleiro. Foron traídos ao hospital de Bayona, un simulacro de autopsia, pero ben sabían do que morreran. E como son os dos primeiros mortos que aparecen aquí no Valmiñor, por iso el vai brevemente, en minutos, un cuarto de lo que el queira, vai falar deles quen eran eses dos homes e o motivo de por que os mataron. Despois, antes de rematar, cando el remate, vou falar brevemente un minuto nada máis, e quen queira dos proxectos familiares ou non familiares, podedes falar, ou ustedes media hora falando e queredes decir unhas palabras, medio minuto, un minuto, o foro Bernardo Vázquez Acuña, un libro que non podes comprar pero está agotado, prácticamente agotado, queda algo buscado. Bos días a todos e a todas. Non teño o torrente de voz que ten Pilar, esa fluidez de discurso, pero vou tratar de que me entendades. Se vedes que vais o tono, me facedes unha seña para que nos poidamos entender. Eu os estou aquí non só a título personal, senón acompañado de moitos veciños de Olla, para tamén facer un pequeno homenaxe a estes dous veciños nosos. Vamos a homenaxe aos 9 de Baredo, pero tamén queremos rendirte o noso pequeno tributo aos dous veciños desta parroquia. Eu, como decía Vilar, pois dediquei boa parte do tempo libre destes anos a buscar nos arquivos e a entrevistar os últimos maiores da parroquia, e sin querelo, sin pretendelo, pois acaben facendo isto. Contan os tópicos que as historias están no aire, buscan un escribano que se escriba, ainda que parece un tópico tantas veces dicido, muchas veces tuve esa sensación, porque eu nunca pensei en facer este traballo, pero de repente mireme atrapado pola curiosidade, polo interés, sorprendido pola cantidad de información que iba topando, fun unha manuense, un escribano que o espírito daquela xente precisaba que eu sacara do esquecemento onde desgraciadamente están toda aquela xente. Pois se podo contribuir a que aquela xeneración dos nosos avós
que tan só quixeron mellorar a vida da xente e progresar nos valores de igualdade, de democracia, de solidaridade, pois encantado de facelo. A parroquia de San Miguel de Olla naquele tempo non era distinta ao que cando leades o libro podedes pensar poder, pero pensar era o único que nos buscaron encontrar cousas parecidas, similares, coas peculiaridades de cada comunidade, de cada vecindade, pero creo que era a miña conclusión despois de todos estes anos que era o mundo estaba a cambiar. Falamos do primeiro tercio do siglo XX, cando hai cambios, cando hai unha generación brillantísima de intelectuales, de pensadores, de científicos deste país, que non son os eles tamén entre as clases populares, entre os labradores, os mariñeiros, como antes explicaba Vilar, tamén había xente que tiña ideas avanzadas e que caíron bárbaramente castigados. Dous daqueles homes daquele tempo, Albino era un home veciño de Armida, os están aquí membros da súa familia, tamén de hoy, e despois ao acabar este acto vamos depositar aquí, acompañando os 9 de Baredo, os ramos de flores na súa memoria. Vou empezar con Albino. Albino era un home daquele tempo, veciño de Armida, unha familia de 4 irmáns que tiñan pois na casa a tarxeta de Galán e García Hernández, que conserva a Libia a día de hoxe e outras cousas daquele tempo que fixeras a Mili no ano 34 e que acostumaba a enseñar aos rapaces desfile no cruceiro de San Miguel de Olla. Por aquel entonces, nos tempos da República, estilábase desfilar vestidos uniformados e as milicias socialistas, comunistas, etc. vestían todos coa camisa azul e a gravata vermella, e aqueles mozos adiestrados por Albino na arte do desfile participaron daquela gran manifestación do 1º de maio. A manifestación do 1º de maio de 1936 foi unha demostración da capacidade organizativa das forzas obreiras, agrarias, etc. En Vigo existía unha entidade que era a Alianza Obreira, que empeza a ser estudiada ahora por algúns historiadores, que se daba en Asturias e en outros sitios do país, onde por primeira vez todas as forzas políticas, sindicais, agrarias, sociais, etc., estaban xuntas, non se peleaban entre eles, estaban na mesma trincheira. E aquela demostración de forza, de organización que foi a manifestación do 1º de maio, pois deixou un gran impacto na xente. Eu conocí un home que todos os anos chegaba, se chama Madalena, aparece no libro, mencionaba nunha causa con meu abuelo, que todos os anos chegaba o 1º de maio, vestía a súa gravata vermella, salía da casa e se iba a Peniche. E el solo, sin que nadie supera, facía a manifestación do 1º de maio hasta a Rúa García Valle. Así e outra moita xente sempre recordaba, me aparecen mencións aquela gran manifestación onde foron moitos veciños de Olla, como vos decía, enseñados, éramos mozos, por Albino Pedreira. Albino Pedreira aparece nos actos de resistencia que se fixo contra cando chegaron os militares a Canido. Antes Vilar falaba de cando viñeron os militares ao Valmiñor, en Canido, aparece documentado no libro, hubo que os maiores da parroquia chamaban de Frontiño, onde se concentraron máis de 300 homes, moitos aquí en Vigos da Ramallosa, de San Pedro de Ramallosa, para facerle frente ás tropas que participou daqueles actos, e despois, cando deu o levantamento militar, era un obreiro nunha fábrica de conserva, Xieiro, e cando deu o levantamento estuvo fusido. Creo que o 10 de agosto de 1936 sale publicada un chamamento para ir a filas e Albino faise desertor. Por distintas versións que un vai recollendo, que poden ser máis ou menos acertadas, pero que describen o que pudo ser aqueles días, Albino confiou, se foi a dormir da casa e unha noite os falancistas pasaron por a súa casa e levaron xunto a él, levaron a Eloi. Agora vou falar de Eloi Pereira Fernández, era outro veciño de San Miguel de Olla, tamén
a causa disso. Era un obreiro do tranvía, era o que xestionaba, era un electricista cualificado, xestionaba a subestación eléctrica de Coruso, a que abastecía de corriente a línea naquela zona. Eloi Pereira funda xunto a Manuel Milego e outros veciños de Oia un Ateneo Cultural no ano 1931, algo do que é especialmente querido por mí, que era o Centro Republicano da Cultura de Oia, un Ateneo que levou a San Miguel de Oia a persoeiros como Alexandre Bóveda, Paz Andrade e Antón Alonso Ríos, entre outros moitos, a dar conferencias e a saciar a fame de saber dos veciños de Oia. Eloi Pereira era membro do Consello Ferroviario da línea de Vigo a Bayona e bueno, pois foi duramente castigado. Era un home que estaba na órbita, diríamos, da UCT naquele tempo. Os dous foron traídos a algún lugar entre o Rompogada de Bayona e Cabo Silleiro. As testemunhas orais que eu recollín porfían en que foron asesinados aquí debaixo da ese parroquia no Rompeolas da Rompente. Miña madriña dixo que se encontraran aí. No Rompeolas. Sin embargo, o registro de defunción sitúa en Cabo Silleiro. De todas formas, eu penso que non hai máis fiabilidade agora mesmo as testemunhas orais, porque os registros a veces eran precisos. De feito, aparecen mortos, por exemplo, no caso nomeados nas roteas, e, sin embargo, era máis para cada roteas nas Castiñeiras, onde había prácticamente medio kilómetro de distancia. E, bueno, pues estas dúas personas vecinas de San Miguel de Oia vieron a morrer aquí. A historia de Eloi non só acabou coa súa morte, senón que 20 anos despois de morte, a muller quiso levar as cinzas para San Miguel de Oia, os osos de Oia, pero non lle deixaba. Entón falou co enterrador de Bayona, e o enterrador de Bayona lle dixo: mira, está previsto que levantemos esa fosa e puñamos os osos dos mortos no osario común. Se queres, aparte do teu marido e levanos para San Miguel. E un día viu a viúda de Eloi que levou os restos dos seus homes nas saquetas de San Miguel. Imaginarvos a escena. Levounos nunha saqueta, e naquela saqueta todos os osos do seu home guardado na casa mirando mesas, hasta que, a espaldas do cura da parroquia, conseguiu que o enterrador de San Miguel de Oia chamado Manxano, de xeito ilegal e centenario supera, enterrar os osos de todos os homens. Desde entonces, o sea, desde entonces, Eloi Pereira descansa os seus avós moi cerca de donde cura. Nada máis. Ahora, a neta de Eloi Pereira, Lidia, as que vos queirades, vinde pa aquí todos. Vamos poñer aquí uns ramos de para flores poñer en honor a estes. Esta moza é Iris, a neta de Eloi Pereira Fernández. E Lidia, esta señora chamase Lidia. E Lidia, se me permitides 5 momentos, vos vou contar unha historia. A historia de Pura é unha historia que ahora mesmo, cando leo o libro, Pura era irmán de Albino. Mirou como 1 de setembro mataron a Albino. Despois mirou como 22 de setembro mataban a seu noivo, madrina de Renzo, Licela Mos, que era tío de Albino. Pura perdeu unha filla que esperaba de Albino. En uns meses perdeu 3 seres queridos. Pero non só foi así, que despois no ano 39 outro irmán de Pura, Benedicto Pedreira, irmán de Albino, morreu en Camposancos con unha infección.
Laura foi unha muller que perdeu 4 seres queridos aquel espacio de tempo. Quedou destrozada pola vida e Lidia foi o consuelo daquela muller. Era da familia do Noiro, era unha nena pequena que criou sepultura e foi o consuelo. Foi así, verdad? De los ramos de flores, que si alguien quer decir algunas palabras en breve, venga a venir. Está agotado. Encargos en el hoy. Las bárbaras, eres un... Porque yo quería... Ben, ninguén vai a querer decir nada. Temos todos moita vergoña. Ben, mirai, o ano que ven fanse 80 anos, non só das mortes dos chineses e de Albino e de Eloi e dos pais tamén estou mirando aquí de Concha Nogueira. Poñedes en internet, ela non vai querer contar a historia agora, Vou Eva, Vou como barco de pesca Eva, en internet pois hai 20.000 referencias. Os pais de Concha, os pais de Concha e os que máis a 5 máis 7 máis que asesinaron con agua a presión os falanxistas de Vigo dentro do Boueva, entre eles dous primos de Castelao que intentaban fuxir daqui, irse para Bilbao, irse para Francia. Boueva, que vos acorde e miraredes o que é ao que pode chegar o ser humano. O ano que ven non só se conmemora o 80 aniversario da volta dos 9. O ano que ven é cando comeza a guerra civil e cando comeza unha ditadura que en parte rematou no 75. Entón, dentro dos estudos miñoranos, estamos traballando, temos xa palabrada a colaboración do Concello de Nigrán, falta los de Gondomar, que casi seguro que non haberá problema, e despois falta falar con o Concello de Bayona, faremos un ciclo no propio mes de outubro, que se fixo o ano pasado, este ano non deu tempo, de cine e memoria, tanto películas comerciais como documentais de Portugal, de Europa, de todo o Estado español, falando da memoria histórica, chegada á propia represión dos 3 anos de guerra, de represión ou posteriores. Non queremos que isto sea na sala do IEN, que veñan 30 ou 40 persoas e que morra aí. Procuraremos que se expoñan nos 3 auditorios do Valmiñor, que haxa un xurado popular que opine, aparte dun xurado especializado. Intentaremos que veñan, dependerá do orzamento, directores, represaliados, guionistas, xente que participou na creación das películas ou que participou nos feitos. Isto xa o fixemos o ano pasado con 5 películas nada máis e hai 2 anos con outras 3, non? Pero facelo dunha maneira máis ampla e oficial. E decía que non queremos que morra ali, que circulen polos tres concellos por un lado e que vayan aos colexios e os institutos. O mellor haberá que empezar no mes de febreiro, que pasou en febreiro, que en xaneiro, que pasou en febreiro, que pasou cada mes, cando eran xa os últimos meses da República, que pasou no mes de xullo e que pasou despois coa represión nos meses conseguintes. Pero é imprescindible que a xente nova o saiba, porque xente que miro por aquí que foi a dar charlas a colexios de institutos, a xente, os nenos, 12, 14, non saben que é República, non saben que é Franco, miran a tele, miran represión e morte, asesinatos e guerras en Siria, en Serra Leoa, todo por aí. Pasou aquí hai 80 anos. Non é para levantar, como di moita xente, nin vellas feridas, nin rencillas, nin nada. É porque
non podemos estar estudando a Segunda Guerra Mundial, que foi terrible, e non coñecer o que pasou no Val Miñor. Eu falábamos de 47 mortos no Val Miñor, nesas rutas da morte, cando chegas o alto que hai entre Couso e Tebra, o 23, o 24 e o 25 de agosto do 36 botaron a 11 persoas, 5 tranviarios tamén da liña de Vigo a Baiona, 5 ferroviarios do Porriño e un mecánico de Cristo día 25 no Alto do Padrón. O sea, suman máis de 70 persoas represaliadas entre as que mataron aquí e xente de San Miguel de Coruxo de Piega de Baiona que foron matar fora, que foron matar en San Xián a 5 vecinos do Valmiñor. O padriño daquel home de Jorra, Florencio Trigo Cabral, era o barbeiro da Ramallosa, matarono tamén no Vao con outros 2 tranviarios máis. Xente do Partido Socialista de Baiona, Sebane, que era deputado, era tío dunha tía miña, foi asesinado no Monte do Castro, por ser socialista, iso que estaba escapado con prescripción médica, estaba curándose de estrés polo que viña en Dorna, nunha aldea de Cotobade. Foi a buscar Víctor Luis Quivén da Guardia Cívica de Pontevedra, traído a Vigo. Era un xuicio sumarísimo sen garantías legais nin democráticas ningunas, e sentencia de morte e asesinado. Entón, queremos, e aproveitando o 80 aniversario, traballar desde o punto de vista didáctico iso para maiores, pero tamén para nenes 12, 14, 18, que coñezan o que pasou aquí, o que pasou por donde nas praias o que van cando van ao Vao, cando veño por o Carquivice saber que pasou aquí. Eu non teño máis, mira, para rematar, xa que o cruxe no IEN, temos a sede en Gondomar, hai unha bastante boa biblioteca sobre a memoria, hai 12 centros de libros sobre a memoria. Eu non teño comisión neste libro nin nada, nin o de Bernardo, non. É un libro largo, de 480 páxinas, pero non vos aburriredes de lelo porque son temas moi próximos a nós. Despois hai dunha xornalista de Vila García, de Monse Facardo, que acaba de editar isto hai no mes de xullo, se hai mes e pico ou 2, non foi presentado aquí, seguramente presentaremoslo no IEN algún día, onde narra 16 historias de represión, unha en Miño, outra na zona de Meaño, outras en Vigo. Non é desde o punto de vista literario estritamente, fixo un estudo documental, causas militares, de comunicacións, fixo recollido oral de fillos e familiares dos represaliados, e son 16 historias narradas a que acaban de contar de como é Lidia, non? Lidia. Como se chama usted? Non da historia de Lidia pura, dese teor, desa mesma magnitude, pero por 16. Si tedes tempo e ganas, non sei, na librería en Baiona non hai, en Gondomar non hai, pero por as librerías de Vigo hai. O título é unha preciosidade, un cesto de masás. Bueno, ahora falamos, se non buscamos, non xa está autoeditado, non é de ninguna editorial. Como ninguén quer decir nada, de medo escénico, antes dámonos por rematado. E a ano que ven, no mes de xaneiro.